Bueno, bo día a todos. Eu son comuneira do Monte Costa Barrosa e Asnela, perteneciente ao Concello de Cartelle. Que é onde está proxectado a planta fotovoltaica, xunto co outro monte de Valdariz. Eu son comuneira. Que significado ten ser comuneira? Parece que nada, parece que é insignificante, que non ten importancia, que non vale para nada. Pero non, señores, é unha responsabilidade moi grande. Temos que intentar manter e defender o terreno que defenderon os nosos antepasados durante moitos anos, de forma truculenta, con líos, con peleas, e levan peleando séculos por os terreos, porque iba a vida nelo, daquela, vivían deso, pasaban moita fame, e se non é por os montes e por os terrenos, houberan pasado máis fame. Entonces agora nós, que non vivimos deso por ben ou por mal, non vivimos deso, pero témonos aí, vamos a deixar que veñan 4 imbéciles a pagarnos 4 pesos e a ofrecernos o ouro e o mouro por algo que é noso. Non se pode consentir que veña un fulano de non sei onde, dende fai 2 anos, a comernos a cabeza e dicirnos que nos vai a ofrecer o ouro e o mouro, cunhos contratos irrisorios, ríndose de nós, que non firmamos en ningún momento, nin nós, nin os de Valdariz, que agora está dicindo que estános intentando coaccionar e denunciar de que non firmamos, o sea, que nos vai reclamar daños e perxuicios porque non lle firmamos algo que é noso, que quere el, pero onde se viu outra? O sea, non podemos consentir isto, nós non queremos, tuvemos unha acta cos nosos comuneros no que se acordou que non queríamos as placas solares no noso monte, e os de Valdariz tamén. Entonces, por que montan un proxecto no noso monte? E o queren estragar. Isto non o podemos consentir. E agora resulta que as eólicas e fotovoltaicas é ben de interés común. Dá má risa. Ben de interés común de quen? De 4 gilipollas desa empresa de Madrid. Pois que monten ali no Escorial onde queiran, pero aquí non. Aquí non podemos. E bueno, é que hai moita xente que son comuneros tanto dun monte como do outro e que son de aquí destes povos e saben perfectamente todas estas historias. Eu penso que debemos loitar e non debemos deixar que nos leven o que é noso, que tanto coidaron os nosos antepasados, e que non debemos deixar iso. E non teño nada máis que dicir.